Ola, boa tarde a todas, todos e todes. O meu nome é Miguel Vieito Villar, son abogado especializado, entre outras áreas, en Dereito contra a discriminación. Hoxe falaremos sobre diversidade, falaremos sobre igualdades, falaremos sobre defensa contra a discriminación no eido laboral. E farémolo dentro das actividades que desenvolve a área de igualdade da Diputación da Coruña dentro da campaña Liberdade para ser e sentir. Lembrade tamén que os materiais que se desenvolvan nas vindeiras semanas estarán dispoñibles para todas e para todos vós no espazo web correspondente á Diputación. Tamén, por motivos persoais, non podo senón agradecer á Concellería de Igualdade do Concello do Carballo que confiase no meu criterio para estar aquí hoxe. É profesionalmente grato e, ademais, persoalmente intenso, dado que unha boa parte da miña familia ou boa parte do que eu son como persoa, como profesional, se xestou no Ferradal de Bertoa, nunha pequena parroquia dun pequeno lugar aquí do Concello. Para min, de novo, emocionalmente moi importante estar aquí hoxe con todas, todos e todos vos. Dicíamos, imos a falar sobre discriminación e imos a falar sobre dereito e diversidade desde o punto de vista laboral. Vouvos a falar, en primeiro lugar, sobre unhas cuestións introductorias sobre que é, por exemplo, unha orientación sexual ou que é, por exemplo, a identidade sexual. Veremos tamén, de maneira introductoria, algunhas cifras sobre, canta discriminación hai en eido laboral e canta hai no noso país. Veremos despois devagar, pouquiño a pouco, desde o ámbito internacional até o ámbito un pouquiño máis estatal. Cales son as normas que protexen as persoas traballadoras do colectivo LGTBIQA+, precisamente fronte a esas discriminacións e violencias no eido laboral. Dicíamos, empezaremos con que é a orientación e que é a identidade sexual, para ter esa base común de termos do que estamos a falar hoxe aquí. A orientación sexual adoitamos definila como aquela atracción romántica ou de índole sexual que sentimos cara a outra persoa. Insisto, orientación romántica ou orientación sexual cara a outra persoa. Se a persoa cara a quen eu sinto esa atracción ten a mesma identidade sexual que a que teño eu, falaremos de que son unha persoa homosexual. Se a identidade sexual da persoa cara a quen sinto esa atracción ten unha identidade sexual diferente á miña, falaremos de que eu son unha persoa heterosexual. E se eu teño unha atracción romántica ou sexual cara a todas as persoas, ou cara a persoas de diversas identidades, eu serei unha persoa bisexual. Con respecto á identidade, non falamos de atracción, falamos de quen eu son, de como me sinto, de como me vivo e como me sei. Se eu teño certeza total e absoluta de que me sinto, de que me sei home, son un home, a miña identidade sexual é de home. Se esa identidade coincide ca que se puxo na miña partida de nacemento, eu son un home cis. Se esa identidade que eu vivo, sinto e sei difire da que se me puxo na partida de nacemento, eu son un home trans. O máis importante disto, por eso empezamos por aquí, é que non confundamos nunca orientación con identidade. É dicir, unha persoa pode ser trans e pode ser heterosexual, bisexual ou homosexual. Os dous termos non definen a mesma realidade. E isto debemos telo claro. Unha persoa trans, insisto, pode ser heterosexual, pode ser bisexual ou pode ser homosexual. Tendo este campo común, é por iso que falamos de orientación sexual e identidade de xénero. E cando vexades na normativa de protección contra a diversidade, orientación sexual e identidade de xénero, este binomio que adoita ir xunto, sabede que estamos falando disto. Sabede tamén que non só hai tres orientacións sexuais, nin hai dúas identidades. A orientación e a identidade xogan nun espectro, nun continuo. Hai tantas identidades como individuos e tantas maneiras de vivir a sexualidade ou o aspecto romántico como persoas poidamos ter na nosa sociedade. E iso é importante. Todas elas, todos eles, merecen o mesmo respecto e van a ter o mesmo respecto dentro do ámbito do dereito laboral. Isto é importante que o saibamos desde o principio. É importante que saibamos que merecen o mesmo respeto, pero tamén é sumamente importante que saibamos que non o teñen. Que a vida real das persoas do colectivo LGTBIQA+, en moitas ocasións dista de ser pacífica. Temos grandes cifras ou moi importantes cifras de discriminación ou violencia no colectivo LGTBIQA+, dentro e fora do eido laboral. Fora do eido laboral, por exemplo, temos estudos da Unión Europea que nos dicen que máis do 50% das persoas do colectivo teñen sufrido discriminación ou violencia no último ano. Unha cifra extraordinariamente elevada. Temos cifras relacionándoas con esta violencia e discriminación de un fenómeno que adoitamos chamar infradenuncia,
Que quere dicir isto? Que entre o 89 e o 94% dos actos violentos nunca se poñen en coñecemento de ninguén. Non se notifican á policía, non se notifican a pais e nais, non se notifican na escola e tampouco ao ámbito xudicial. Nunca se denuncia. De tal modo que cando unha persoa poña no noso coñecemento, teñamos o traballo que teñamos, un episodio de violencia, e en concreto no ámbito laboral, temos que ter en conta que seguramente sexa un episodio sumamente grave ou extraordinariamente repetido. Dicir, que esa persoa desbordase o vaso, que fose a gota que o colma. Pronto. No ámbito laboral, esta violencia se vai a repetir e as cifras de infradenuncia van a ser incluso máis elevadas. Temos estudos para España que nos falan dunha infradenuncia rondando o 94 ou 95%. E por que a xente non denuncia? O certo é que tamén temos estudos desta materia en ámbito europeo que nos dicen que os motivos son varios, pero entre eles temos como primeiro motivo non tería pasado nada e non tería cambiado nada. O problema é que as persoas en ocasións do colectivo LGTBIQ+, tamén no eido laboral, sinten desprotección total e absoluta. Imos a ver de seguido na seguinte cifra que vos vou a lanzar cantas persoas se sinten desprotegidas no eido laboral. Pero que, ademais, outro dos motivos para non denunciar é non quería que se riran de min. Normalizas a violencia, non se teñen referentes e a estrutura de protección non adoita funcionar. Outro dos motivos, o último que vos comentarei, non quería desvelar a miña orientación ou identidade. Non quería que o meu xefe ou a miña xefa soupese que eu pertenzo ao colectivo. E isto é así porque o 86% das persoas do colectivo, así nos lo di un estudo da Unión Xeral de Traballadores para España, oculta a súa orientación ou identidade no eido laboral. E oculta non porque máis do 90% das persoas do colectivo considera que a súa orientación ou identidade é un problema a hora de buscar e manter un traballo. Imaginade, todos e todes vós que estades escoitando, que a vosa vivencia no mundo laboral fose teño que ocultarme constantemente, non podo desvelar quen son, non podo falar co meu xefe se sinto unha situación de violencia. Imaginade, interiorizade o duro e o brutal que debe ser eso. Dicíamos antes, falta de confianza no eido laboral. Canta falta de confianza? Pois o 70% das persoas traballadoras do colectivo confesa que nunca lle diría ao seu xefe que foi víctima. Dentro da empresa. De novo, pensade no brutal que é saber isto. E isto ten parte de verdade, non é só unha vivencia subxectiva. Tamén temos un pequeno dato, é o último que vos vou a soltar, non vou a cansarvos con estatísticas. Só 3 de cada 10 denuncias en ámbito laboral se chegan a tramitar. 7 de cada 10 denuncias en ámbito laboral nin siquiera chegan a investigarse. Se eu son víctima e sei todo isto, pois é probable que non queira pasar todo o calvario que supón ás veces denunciar cando sei que non vai a chegar a nada. Non poñamos, e isto quero recalcalo desde agora, non poñamos o foco na víctima, non poñamos a responsabilidade na denuncia da víctima, a nosa responsabilidade tamén é colocar o exame, a fiscalización e o control no entorno. En que pasa nas empresas para que as víctimas non nos consideren un entorno seguro? Que pasa cos concellos para que o persoal non o considere un entorno seguro? Ou que pasa nos xulgados para que as víctimas non os consideren nin a Fiscalía, nin as abogadas e abogados, nin os xuízes e xuízas como persoas de confianza? Este escenario tan brutal vese influenciado por normas. Imos a comentar algunha delas. Dicíamos na presentación desde o ámbito internacional cara abaixo. No ámbito internacional, sumamente importante a Unión Europea. Non só polas normas de por sí que a Unión Europea ten, senón polos tratados, e entre eles, por exemplo, o Convenio Europeo de Dereitos Humanos e moitos outros que son aplicáveis. Que nos dicen estes tratados? Pois deféndenos o que se chaman dereitos fundamentais ou liberdades fundamentais. E unha delas, que é coa que a Unión Europea dota de contido a protección á discriminación, é o respeto á vida privada. O respeto á vida privada, para que nos entendamos, é o dereito a que me deixen en paz. Dereito a que non me examinen a miña vida privada, que nadie se preocupe con quen estou e con quen non estou, que non me fan esas preguntas, que non me obrigan a contestalas e que non me castiguen se eso se sabe públicamente. Insisto, a Unión Europea protexe as persoas do colectivo LGTBIQ+, sobre a base da protección á vida privada. Por exemplo, unha das sentenzas máis famosas, non vou a citar moitas, pero esta desde logo que sí, moi famosa a sentencia Garçon-Nicot contra Francia, no que se lle di ao Estado francés, basta de meterse na vida das persoas trans. Non se pode exixir que unha persoa trans pase un tratamento hormonal para recoñecerlle dereitos.
Isto é tan importante no ámbito europeo que a Unión Europea nos ten dito moitas veces que a homofobia e a LGTBI-fobia está ao mesmo nivel que o antisemitismo ou a defensa de posicións de extrema dereita. É dicir, defender posicións de extrema dereita é sumamente grave, tamén o é para a Unión Europea a LGTBI-fobia. Están máis ou menos no mesmo nivel. O Parlamento Europeo tamén ten exixido moitas veces ao noso país que protexa as persoas do colectivo. Por que menciono tanto o ámbito europeo? Parece que non ten conexión con nós. Todo o contrario, tena e tena toda. A nosa Constitución venos a dicir nun dos seus artigos, o 96, que todos os tratados que España firme son dereito español tamén. E hai que seguilos e hai que aplicalos igual que as leis españolas. Por eso, cando afrontemos a diversidade e a discriminación, non deberíamos diferenciar normas españolas e normas internacionais. Todas son normas españolas e todas deben seguirse. Indo xa ao noso dereito interno, falaremos un pouquiño máis adiante de normas xenuinamente laborais, pero tamén para darnos un chisquiño de contexto. A nosa xurisprudencia ven recoñecendo dereitos á orientación e identidade desde finais dos anos 80. É dicir, a protección do colectivo non é unha cuestión nova, nin moitísimo menos. Ben de vello xa. Alá por ano 1987, o Tribunal Supremo dicía algo sumamente importante, que é: non se fixen vostedes nas gónadas, non se fixen vostedes nos cromosomas, fíxense vostedes no que a persoa ten na cabeza. Os factores psicolóxicos, decía o Supremo, son os máis importantes e máis nobles da persoa. Que nos quería dicir o Supremo? Entre outras cousas, e outras moitas consideracións, autodeterminación de xénero. Unha persoa trans ten pleno dereito a identificarse como unha persoa trans e desde fora non temos dereito a cuestionar a súa identidade. Dito de outro modo, o entorno laboral debe recoñecer a identidade das persoas, sexa cal sexa a mención que aparece no Rexistro Civil. O dereito laboral e as empresas, na súa xeralidade, deben respectar os dereitos das persoas do colectivo. Insisto moito nisto. Isto vámoslo ver en moitas outras normativas aplicables ao Estado español. De novo, insisto, vamos a ver normativa laboral un poquinho máis adiante, pero, digamos, o caso extremo de comportamentos fóbicos ou comportamentos de odio no noso ordenamento serían o que se chaman normalmente, habitualmente, os delitos de odio. E delitos de odio é unha modalidade de discriminación ou violencia. Os delitos de odio caracterízanse por un ataque cara a unha persoa non por ser esa persoa quen é, senón porque pertence a un colectivo. Un ataque a unha persoa do colectivo LGTBIQA+, precisamente porque pertence a algunha das letras dese colectivo. Eso é un delito de odio. Delitos de odio temos varios no noso Código Penal e son, insisto, a forma máis grave dese tipo de discriminacións ou violencias. Por exemplo, entre moitos outros. Favorecer ou fomentar ou incitar directamente o odio cara a unha persoa ou a hostilidade cara a unha persoa é un delito de odio. Pero ollo, porque tamén é un delito de odio negar ou trivializar gravemente a violencia cara ao colectivo. Por exemplo, todos e todes coñecemos o caso de Samuel. O asasinato que aconteceu na Coruña cara a unha persoa nova por pertencer ao colectivo LGTBIQ+. Imaginade que no meu ámbito laboral, o meu xefe se dedica durante a hora do café a cuestionar o asesinato de Samuel, a atacar a Samuel pola súa pertenza ao colectivo ou a negar ou quitarlle importancia ao que pasou con Samuel. Ese comportamento do meu xefe é un delito de odio. E isto é importante que o saibamos. É importante que as violencias, por decirlo de alguma maneira, saibamos recoñecelas e logo poñelles nombre. Poñelles nome para despois poder actuar contra elas e defendernos a nós contra elas. Enaltecer ou xustificar delitos contra persoas do colectivo tamén é unha modalidade de delito de odio. Imaginade que unha das miñas compañeras de traballo me ataca por pertencer ao colectivo e meu xefe, lembradas estatísticas. Non só non fai nada, senón que a premia, que lle dá un ascenso, que lle sube o salario, que lle permite días libres cando a min non. Eso vulnera a normativa laboral, vamos a ver despois por qué, pero a parte é un delito ou pode ser un delito de odio. Son comportamentos que debemos poñer na súa xusta medida, darlle a gravidade que realmente teñen. Cando falamos do colectivo LGTBIQ+, insisto, a modalidade máis grave serían a modalidade máis grave de protección, o máis importante de protección serían os delitos de odio, temos moitas outras. Temos moitas maneiras de protexer o colectivo LGTBIQ+, no noso ordenamento xurídico.
Dúas das máis importantes son, ademais, dúas das máis modernas, moi recentes. Non é que todas as normas de protección sexan recentes, pero dúas das máis relevantes son de Antonte. Por exemplo, unha delas é a Lei 15/2022 de protección integral contra a, de protección integral de igualdade de trato e non discriminación. Entrou en vigor en xullo do ano 2022 e protexe as persoas do colectivo LGTBIQA+, pero tamén a moitos outros colectivos en risco de exclusión social. Por exemplo, protexe a discapacidade, protexe a persoas menores de idade, protexe tamén as persoas galegofalantes, as persoas susceptibles de ter unha discriminación por razón de lingua. E a segunda delas, que entra en vigor no ano 2023, seguramente moito máis coñecida no gran público, sexa a que se deu en chamar Lei Trans, a Lei 4/2023, que entrou en vigor en marzo. Tanto unha como a outra teñen medidas de protección no ámbito laboral, sí, tamén fora do eido laboral. Teñen tamén, mecanismos que non son directamente sancionadores, aínda que tamén os hai, vamos a ver algún dos exemplos. Teñen medidas transversais para protexer as persoas, e isto é moi importante. Entre outras, crean o que se chama Autoridade Independiente de Igualdade de Trato, que é unha figura dentro da organigrama do Estado a quen se poden dirixir preguntas, queixas, denuncias ou peticións de mediación incluso. No ámbito galego, outro recurso ao que acudir neste tipo de supostos sería a valedora do pobo, ou a valeduría do pobo, que ten ese tipo de funcións, tamén de mediación en caso de conflicto cos nosos dereitos como persoas do colectivo LGTBIQ+. A Lei Trans, pola súa banda, modifica moitísimas normas do ámbito estatal, desde o Código Civil hasta a Lei do Notariado, modifica moitas normas importantes no noso Estado. Vai no facer con unha perspectiva que bebe moito do dereito europeo que mencionamos con anterioridade, respecto ás persoas pola súa orientación ou identidade. A Lei Trans e a Lei de Igualdade de Trato aplican o ámbito público, pero tamén o ámbito privado. É dicir, o que me pasa a mí na miña empresa no meu entorno laboral debe respectar necesariamente, non pode ser de outra maneira, o que nos dice a Lei Trans e a Lei de Igualdade de Trato e non discriminación. A parte das medidas que conteñen tanto unha como a outra, no ámbito laboral son as dúas especialmente importantes por recoller especialmente a Lei Trans o que se chaman as estrategias estatais. Unha para o colectivo LGTBI, outra para o colectivo trans. Digo que son especialmente relevantes no ámbito laboral porque todas ou prácticamente todas as medidas de fomento da empregabilidade das persoas do colectivo van a estar fiadas ou vanse confiar a ese instrumento executivo das estrategias. Aínda están en elaboración, non están en vigor, pero van a ser seguramente a ferramenta máis potente, non, para promover o emprego das persoas do colectivo de aquí a uns anos. Insisto, unha estrategia vai a ser pensada para as persoas do colectivo LGTBIQA+, en xeral, e debería aparecer unha segunda estrategia especificamente pensada para as persoas trans. Vamos a facer unha pequena pausa e seguimos enseguida co contido do relatorio. Seguimos falando de diversidade, de dereito laboral, de protección ás víctimas fronte á violencia no eido laboral. Viñamos falando da Lei de Igualdade de Trato e Non Discriminación e tamén da Lei Trans. E dicíavos, ten moitas medidas, algunhas están nas dúas estrategias estatais que en teoría, ou todas e todos esperamos que aparecen este ano, pero o certo é que as principais novidades para as víctimas de tanto unha como a outra normas non son as estrategias estatais. Eu dividiría as novidades con respecto á protección ás víctimas en dous bloques, e ademais bloques que son xenuinamente importantes e interesantes para unha víctima, sexa do eido laboral ou sexa fora do eido laboral. A primeira ten que ver coas infraccións e sancións. Tanto a Lei de Igualdade de Trato como a Lei Trans son as dúas primeiras normas na nosa democracia que recollen infraccións e sancións cara a persoas que atenten a dignidade das persoas pola súa pertenza ao colectivo. No caso da Lei de Igualdade de Trato, como vos dixen antes, tamén se a pertence ao colectivo de discapacidade, ao colectivo das persoas racializadas, a discriminación por motivo de orixe das persoas tamén polo emprego da lingua. Sancións. Sancións que van dos 200 euros das conductas máis leves que non teñen ningún agravante, pero que poden chegar, no caso da Lei Trans, a máis de 150.000 euros,
de sanción directa e que poden ter o que se chaman sancións accesorias. Por exemplo, para unha empresa, prohibición de contratar servizos públicos, prohibición de acceder a subvencións públicas. É dicir, falamos de sancións duras, quizáis non no monetario, poderían ser máis altas, pero si no accesorio, pois unha empresa que non poida participar en contratos ca administración pode ser un problema realmente severo para esa empresa, e a súa viabilidade. Falamos de conductas como algunhas das que vos vou a mencionar agora. É unha conducta leve entre 200 e 2.000 euros, ademais das penas accesorias, por exemplo, emitir expresións vexatorias cara a unha persoa do colectivo no ámbito dunha prestación de servizos. Traducindo, se estamos nunha prestación de servizos, imaginado un local de hostalería ou imaginado un servicio de asesoría xurídica á poboación ou calquera outro, e o meu xefe ou xefa emite comentarios vexatorios cara a min, eso é directamente castigable coa lei trans. Non teríamos que ir ao xulgado, son sancións administrativas e, ademais, con un procedimento rápido, e que ten características que vamos a ver despois. Nas infraccións graves, por exemplo, a imposición de cláusulas discriminatorias, ben no ámbito contractual, no papeliño que firmamos logo no contrato, ou ben instruccións discriminatorias no momento no que eu estou en desenvolvemento a miña actividade laboral. Imaginade cuestións como tarefas que me sobrecargan a min ou todo o contrario, que a min non se me dá ningunha tarefa dentro dun ámbito laboral. Bueno, pois poderíamos estar no ámbito das sancións graves dentro da lei trans. Habría que estudiarlo e poderíamos estar nese momento. As máis graves quizáis sexan as que máis atención teñen da lei trans. E quero mencionarvos dúas que son especialmente importantes no eido laboral. Por un lado, o acoso discriminatorio. O acoso discriminatorio non é unha conducta única de discriminación. O que define o acoso discriminatorio é o que se chama a creación dun clima de hostilidade cara a persoa traballadora. Imaginade un suposto, por desgraza, moi común en persoas do colectivo en ámbito de traballo. Os meus compañeros dirixenme miradas de esguello, noto que falan de min nos pasillos, van a tomar o café e nunca me invitan, casualidade que son a única persoa que non estou no grupo de WhatsApp dos compañeros e compañeiras, cando hai días libres eu sempre escollo de último ou de última. Todo eso, quizáis cada medida de maneira individual non sería sancionable, pero todas no seu conxunto crean un clima de hostilidade que xera que eu estea mal no ámbito do traballo, que me sinta mal, que me sinta desprazado ou desprazada. Eso é sancionable. É un acoso discriminatorio e pode perseguirse. En ocasións debe perseguirse. Pero a segunda das conductas tamén moi especial, moi numerosa, no ámbito do traballo son as represalias. Os castigos que a min me colocan por ter, por exemplo, alzado a voz diante das discriminacións. Víamos antes moitas estatísticas que poderían ser traídas ao caso aquí. Unha delas tiña que ver con como as persoas do colectivo sinten que os seus compañeros e compañeiras non dan un paso adiante para protexelas cando aparecen esas situacións de violencia no ámbito laboral. As represalias sería a maneira de castigar a un xefe ou unha xefa que me sanciona a min por levantar esa voz ou que sanciona aos meus compañeros e compañeras por defenderme. Sancións, insisto, que no caso das conductas moi graves van de entre os 10.001 euros e os 150.000, a parte das sancións accesorias que vimos agora. O que nos permiten tanto unha lei como a outra é estudar e poñer nome ás conductas. Tanto unha como a outra sancionan as discriminacións directas, pero tamén modalidades a veces máis invisibles de hostilidade ou de violencia colectivo. O acoso discriminatorio sería unha delas. E tamén, por exemplo, hai sancións moito máis graves, moito máis severas cara ás conductas discriminadoras multifactoriais. Imaginade, unha discriminación que se produce cara a min por pertencer ao colectivo trans, pero ademais sou unha persoa racializada, ou ademais teño unha discapacidade. Bueno, pois as sancións van a ser máis severas nese caso. Dentro das conductas sancionables, ou dentro dos mecanismos de protección á vítima que teñen tanto a Lei de Igualdade de Trato como a Lei Trans, hai 3 mecanismos dos que vos vou a falar que son especialmente atractivos para as vítimas e que sí que supoñen un antes e un despois, porque antes non existían, non con tanta claridade nas nosas leis. O primeiro é o que se chama a expansión da legitimación activa. Traduzco outra vez. Se eu son víctima, un dos motivos polos que eu non vou a denunciar é que non quero cargar o peso da denuncia nas costas. Unha denuncia é tempo, son cartos, é esforzo e é sobre todo unha angustia emocional constante durante meses ou anos nos que eu teño que cargar esa denuncia adiante e nós diríamos promovela ou facela funcionar.
Estas dúas leis o que nos permiten é expandir esa legitimación, o que significa que a miña morchila de víctima pode axudarme a cargar a alguén, e iso me quita a min un pouco de peso. Quen é ese alguén? Asociacións en defensa do colectivo, que teñan dentro dos seus fins sociais a protección de persoas do colectivo LGTBIQA+, tamén asociacións de consumidores, tamén sindicatos. Se eu autorizo a unha asociación do meu concello a levar a marcha esa reclamación contra a miña empresa, esa asociación pode facelo. Non teño que facelo eu, descárgome un pouco dese peso e que conseguimos? Que o número de denuncias aumente e o número de denuncias que chegan ao final tamén aumente. Facemos unha vida máis eficiente das denuncias. Non xogamos con estas cifras que mencionamos con anterioridade. Se lembrades, só 3 de cada 10 denuncias chegan sequera a tramitarse. Con estas medidas de apoio ás víctimas, queremos que suba esa porcentaxe. A segunda das medidas é o que nós chamamos a inversión da carga da proba. Imaginade que eu sufro conductas de discriminación nun proceso selectivo. Unha das preguntas que ten a víctima que facerse antes de iniciar unha acción é, e como probo isto? Eso, de novo, coloca unha responsabilidade e unha exixencia moi grande nas víctimas, que en ocasións se ven obrigadas a probar algo que ou é moi difícil ou é imposible probar. A inversión da carga da proba significa cambiar os papeles. Non son eu quen proba a discriminación, é o empresario que proba que non me discriminou. Poñemos un caso. Un proceso selectivo no que hai correos electrónicos sin fotografía, no que eu estou sobrepasando fases. Vou adiante. O meu currículum gusta, teño unha oferta enriba da mesa, e cando hai unha entrevista presencial, casualidade non me collen, e son expulsada do proceso selectivo. Imaginade que eu fose unha persoa con unha expresión de xénero masculina cando a miña identidade fose femenina, e unha expresión de xénero non acorde co que se espera da miña identidade. Eu non teño maneira directa de probar que o motivo foi discriminador. O que me permite a lei é cambiar os roles, que probe o empresario que non me seleccionou ou que me expulsou por motivos que non tiñan que ver coa discriminación. Digamos que colocamos a pelota noutro tellado e exiximos menos ás víctimas. Hai conductas de odio que pola súa propia natureza son moi difíciles ou imposibles de probar. Permitimos que esas denuncias sigan adiante. E de tal modo que se o empresario non ten un motivo obxectivo para terme expulsado, pois sinto moito por esa conducta discriminadora e hai que indemnizar por iso. É un suposto moi similar ao que sucede, por exemplo, cos despedimentos das mulleres embarazadas. Non é a muller a que ten que probar que o motivo foi outro, que o motivo foi o embarazo, senón que é o empresario ou empresaria que ten que demostrar que houbo circunstancias económicas, circunstancias obxectivas, circunstancias de rendimento para ese despedimento. A terceira das medidas de protección á víctima que van a permitir que as denuncias vayan máis adiante e que haxa máis, é o que se chama, primeiro, atribución de responsabilidade e, segundo, presunción do dano moral. Atribución de responsabilidade, que significa? Estamos nunha empresa, meu jefe non me discrimina, é un compañeiro que me está discriminando. Atribución de responsabilidade significa, moi ben, se o teu xefe o sabía, e podendo facer algo non o fixo, o teu xefe tamén. Tamén reclamamos contra el, tamén el debe pagar, tamén ele é autor da conducta discriminadora. O xefe responde das conductas dos seus empregados sempre que tivese coñecemento delas e puidese evitalas. É dicir, intentamos abarcar as violencias non como un fenómeno episódico, senón como un fenómeno sistémico, que se dá nas empresas en moitas ocasións coa aquiescencia ou co mirar cara a outro lado logo dos xefes e xefes. E a presunción do dano moral significa que se eu son víctima e o meu sufrimento é psicolóxico, eu non teño que poñer encima da mesa unha proba pericial para probar que se me causou dano. Se hai unha conducta discriminadora, o dano moral presúmese, logo non o teño que probar. Que conseguimos con isto? As indemnizacións, son máis altas. E pedimoslle menos á víctima porque non teño que probalas con un informe pericial. Facemos que para as víctimas, en certo modo ou baixo determinado prisma, sexa económicamente un pouco máis rentable reclamar. Especialmente en ámbito laboral isto é relevante, porque unha das consecuencias directas de reclamar, vía represalias, é estar fora dese posto de traballo. Ou vía discriminación, que eu non queira seguir nese posto de traballo, porque se levan anos discriminándome, o menos que quero é quedarme ali.
co cal atopamos moita precariedade á hora de ter unha vida, non? Posterior a un traballo do que me vin expulsada por conductas discriminadoras. A presunción do dano moral busca amortiguar un pouquiño isto. Se a indemnización vai ser máis longa ou máis alta logo, eu vou poder ter unha vida económicamente, bueno, máis vivible, non? Despois da extinción desa relación laboral. De novo, Lei de Igualdade de Trato e Non Discriminación danos un marco xeral e a Lei Trans tamén e protexen por varias vías. Vía sancionadora, vía de incremento da legitimación activa, en segundo lugar, vía do apoio ás víctimas en diferentes modalidades como a atribución de responsabilidade ou a presunción do dano moral xunto con outras. Ademais, as estrategias estatais. No ámbito laboral que temos? Bueno, pois temos moitas normas que nos permiten protexer as víctimas. Moitas. Siguen o sentido parecido á normativa europea de protección contra a discriminación. Vémolo, por exemplo, e por se nos fixera falta alguna pequena cita legal para poñer nos nosos textos ou para mencionar cos nosos xefes, vémolo, por exemplo, no artigo 4.2 do Estatuto dos Traballadores, que protexe contra calquera discriminación ás persoas pola súa orientación sexual ou fronte ao acoso ou acosos por razón de sexo ou identidade. Vémolo con esa cláusula de protección específica. Importante que saibamos que estas conductas de protección á persoa traballadora son transversais a toda a relación de traballo. E que quero dicir con isto? Que abranguen tanto desde o inicio do proceso de selección hasta o tempo durante o cal eu estou prestando traballo, pero tamén na extinción do contrato de traballo, dos motivos polos que a mí me despiden, se queredes velo así. Nos procesos de selección, a normativa laboral española vainos a protexer sobre o que se chama en ocasións as killer questions, ou as preguntas que van a malas ou que van a buscar, diríamos nunha traducción un pouco de andar por casa. Preguntas maliciosas por parte da persoa empregadora que buscan xerar en nós unha determinada resposta para despois, sobre esa resposta, discriminarnos. Importante que teñamos en conta que as preguntas non sempre son evidentes. Desde logo o xefe ou a xefa, o futuro xefe ou xefa, non nos vai a preguntar ou non debería preguntarnos se pertencemos ou non ao colectivo. Pero pode facerse de maneira civilina, de maneira indirecta. Pode preguntarnos se temos pensado ter unha familia, se temos fillos de noso, se temos pedido permisos de paternidade ou maternidade no pasado, se vivimos sós ou soas ou vivimos acompañados ou acompañadas. Son preguntas que en ocasións están inclinadas cara a unha determinada averiguación por parte do empregador ou a empregadora. Un consello sería evitar contestar a este tipo de preguntas ou manifestar no proceso selectivo que estas preguntas non deberían realizarse. Todas e todos e todes sabemos que unha das respostas posibles sería a expulsión do proceso selectivo, pero contra isto xa vimos que temos algunhas medidas de protección contra este tipo de expulsión. Recordade, inversión da carga de probar, non é o empresario que ten que probar que me expulsou pola miña orientación ou identidade. A donde acudir con este tipo de prácticas no proceso selectivo? Un dos primeiros lugares aos que buscar asesoramento sería, desde logo, os sindicatos que teñamos no noso sector, pero tamén o certo é que temos un catálogo relativamente importante de recursos. Eu mencionarei vos quizáis dous, que son dos máis relevantes. O primeiro deles, asesoramento en materia laboral, que dá a Xunta da Galiza, neste caso, en colaboración co Colexio de Graduados e Graduadas Sociais, unha asesoría xurídica en eido laboral que é de balde, que non ten custo. E, en segundo lugar, o noso grande aliado ou aliada sería, neste caso, a Inspección de Traballo, diante da que nós podemos manifestar estas vivencias no proceso de selección, e a Inspección de Traballo tería a obriga de iniciar procedementos de sanción, non? Cara este xefe ou esta xefa que fai este tipo de preguntas na relación de traballo. Tamén moi importante tomar en consideración os mecanismos específicos que temos no convenio colectivo do noso sector profesional ou da nosa área de experiencia, ou nosa área laboral, perdón. Os convenios colectivos en ocasións teñen mecanismos específicos de protección cara a persoas do colectivo LGTBIQ+, e incluso contra determinadas condutas como as represalias, non? Somos traballadores ou traballadoras do colectivo ou que non pertencemos ao colectivo e recibimos, por exemplo, relativamente común, unha orde para discriminar a un compañeiro ou compañeira. Unha orde para discriminar é unha conduta igualmente discriminadora, temos todo o dereito a negarnos a cumplila,
e a non ser castigados ou castigadas por cumplir. Imaginade que eu sou un cargo intermedio na miña empresa e o meu xefe, que pode ser dunha multinacional, que me diga, bueno, pois esta persoa quero afora, porque dá unha mala imaxe da empresa, non dá unha imaxe familiar. E dígolo porque é un caso que viu o Tribunal Constitucional non hai moito tempo. As ordes para discriminar son discriminadoras en si mesmas e eu podo apartarme delas. Importante dun tempo a esta parte, derivado tamén das dúas normas que vos mencionei antes, da igualdade de trato e non discriminación, tamén de plans do Executivo, en concreto do Ministerio do Traballo, os plans LGTBI das empresas. As empresas de máis de 50 traballadores deben necesariamente ter un plan de diversidade LGTBI, igual que as empresas deben ter un plan de igualdade de xénero desde hai moitos anos, é un contido que ven sendo obrigatorio, os plans LGTBI desde o ano pasado tamén. Os plans LGTBI deben ser negociados cos representantes das persoas traballadoras nesa empresa e deben ter un contido transversal de fomento de actividades de visibilización, pero tamén, e no que nos resulta máis importante para nós aquí hoxe, de protección ás víctimas e de mecanismos de denuncia, de canles internas de denuncia deste tipo de comportamentos. Imos a ter tamén protección noutras normativas sectoriais, das que non vou a falar, como a Lei de Prevención de Riscos Laborais, entre moitas outras, que tamén nos apoia se sufrimos estes feitos. Dicíamos tamén na extinción do contrato o despedimento que teña como fundamento a orientación sexual ou identidade sexual de maneira directa ou indirecta, ollo, e insisto moito nisto. Seguramente o noso xefe ou xefa se quere discriminar non sexa tan obsceno ou obscena para dicirte discrimino porque eres homosexual. Desde logo que non, pero vai a facer con mecanismos indirectos. A extinción do contrato de traballo é un despedimento nulo e ten, por tanto, vinculada unha indemnización a ese despedimento. Neste caso, eu non teño obriga a reincorporarme ao mesmo posto, polos motivos que xa vimos un pouquiño antes, que é, fundamentalmente, non vou a ter ganas de estar nun entorno no que me van a discriminar de seguido, pero ese despedimento vai me xerar un dereito a ter unha indemnización no ámbito laboral e ollo porque podería ser eventualmente posible actuar contra o meu xefe ou xefa por vía de infraccións ou sancións, como xa vimos con anterioridade. Até aquí, o contido que vos quería trasladar sobre diversidade laboral, sobre defensa das víctimas diante de actos violentos ou discriminadores no ámbito do traballo. Espero que fose interesante para vos o tempo dedicado a ver este material, que fose incitador, que fose provocador para vos, para, digamos, profundizar un poquinho máis nesta materia e, sobre todo, se sufrides ou ides sufrir no futuro, espero que non, algún feito violento ou discriminador no ámbito do traballo, que teñades en conta dúas cousas. A primeira, non estades sós ou non estades soas, e en segunda, hai mecanismos de protección que son ou poden ser eficaces na vosa vivencia. Non pensedes que non hai nada que facer, hai moitas cousas que se poden facer para apoiar a unha víctima e, desde logo, hai moitas de nós que imos estar máis que dispostos en apoiarvos no que necesitades. Moitas gracias polo vosso tempo.